curiosamente estou aquí representando o pasado, así, ainda que estemos implicados xa no futuro tamén, facendo un pouco de ponte. Primeiro, comenzar dándolle a noraboa a Fátima, porque sempre é un paso adiante que eu entendo que é bastante complicado de dar, non é doado poñer a cara. Eu sei aquí de xente que tamén o fixo e sabemos que é un concello complicado, non? Entón, eu penso que se acada algún dos obxectivos, que sería entrar no concello, haberá tempo, os que temos unha pequena experiencia neso, algún que ten máis experiencia, haberá tempo de dar consellos, de axudar, de apoiar, que se trata un pouco deso, e agora non é eso, agora simplemente é eso, representando un pouco os que fomos concelleiros aquí, os que sabemos un pouco que loitar por este concello, e dar ánimos, porque a pesar de que decimos que é duro, é complicado, non é doado, pero tamén dá moitas satisfaccións, porque ao mesmo tempo sabes que estás traballando por algo no que crees, ao mesmo tempo sabes que, aínda que non sexa moita xente, sempre ten xente detrás, sempre hai xente que vai admirar o teu traballo, mesmo dentro dos propios adversarios políticos, son xente que moitas veces, se ti traballas con honestidade, se traballas con ganas, van a admirar o teu traballo. Iso é unha das cousas máis importantes e penso que é unha das grandes satisfaccións que se van ter. Tamén é grato participaros en un acto de apoio á candidatura de Fátima Peón aquí á alcaldía de Cerdedo, porque eu coñezo a súa trayectoria desde hai tempo, a súa experiencia de formación no ámbito da arte dramática, a súa experiencia profesional, o seu talento, recoñecido xa, a pesar da súa xuventude, pois por numerosos premios, e penso que é unha persoa que ten un porvir moi brillante no seu campo de traballo profesional, e realmente é unha persoa que vai aportar moitas cousas a este país, penso, que lle queda moito por dar aquí en Cerdedo, pero tamén en toda Galiza, e ademais eu creo que ela representa unha nova xeración de persoas que se están incorporando á política, aportando pois novos modos, novas maneiras, novas ideas na política galega, tamén ao BNG, e concretamente penso que representa tamén esa nova xeración de mulleres comprometidas co BNG e comprometidas na política galega. Non temos moitos exemplos de candidatas, mulleres candidatas polo BNG en moitos concellos próximos. Temos alcaldesas no BNG que están facendo un gran traballo. Temos o caso daqui de Cerdedo, tamén nos acompaña a nosa candidata de Avión, Almudena, está por aí. Aquí cerca, pois, o caso das nosas candidatas en Forcarei, na Lama, en Vilaboa, as nosas alcaldesas, por exemplo, por falar só da provincia de Pontevedra, en Tomiño ou en Cangas, Por lo tanto, estamos falando de persoas novas, de mulleres que están poñendo a súa formación e a súa capacidade ao servizo de Galicia, ao servizo dos seus concellos, E Fátima, eu penso que representa tamén toda esa ilusión, toda esa intelixencia e o futuro que teñen que ter os concellos deste país, e sobre todo os concellos do rural e do interior de Galiza, que son os que máis precisan do compromiso da xente nova. E ademais, eu creo que ela ten unha cualidade que está por riba de todas estas que dixen, e que a veces é moi difícil de conseguir en política, que é a cualidade da valentía e da coraxe, porque realmente asumir esta responsabilidade, que todos sabemos que é unha responsabilidade difícil, complexa, en concellos como este, pois realmente significa, como di aquela canción, que ela é desa estirpe de mulleres valentes que ensinan os dentes, Desde logo, podía escoller outras opcións moito máis cómodas, moito máis individualistas, tendo como dixen, un porvir tan importante no seu ámbito profesional, e escolleu o compromiso político e social coa súa xente, co seu concello e co seu país. E iso é moi valioso nestes tempos de profunda crise, de crise económica, pero tamén de crise de valores, que está levando a unha parte da xuventude pois a posturas conformistas ou a posturas moitas veces individualistas. Por iso eu creo que é digno de resaltar o valor que ten este compromiso que asumiu Fátima Peón con este concello e con esta candidatura do BNG.
Entón, o fío disto é unha das cousas que sí que teño que facer hoxe fundamentais. Primeiro, falar dunha serie de persoas, algunhas estades hoxe aquí, case todas, pero que sen o traballo que se leva feito xa desde cando o Bloque obtivo representación, se non fora por vos, se non fora por toda esa xente que estivo facendo esa oposición, se non fora por a xente que estivo co anterior alcalde tamén, falando de cousas que eran impensables en Cerdedo, política medioambiental, políticas culturais, patrimonio, todas esas palabras agora están institucionalizadas, non? Están absorbidas polo Partido Popular moito en todos os ámbitos, pero isto non é, fai 10 anos non era tan normal. Entón, si o pouco que hai, o pouco que se gañou é gracias a vos, non? É gracias a persoas como bueno, a miña predecesora Ana Fraga, estás por aí, a Isidro Peleteiro, a Dionisio Pereira, a Roberto Vázquez, Manolo Campos, que todos fostes, os 4 ediles en algún, concelleiros en algún momento. Entón, efectivamente, nunha terra no que levamos moitísimos anos de goberno do Partido Popular, enganchado, uns detrás de outros. Para min hai unha palabra que define a situación moi claramente, que é que estamos enquistados aí, de acordo? Porque cando algo non se renova, ben sabemos que cando en algo non entra aire fresco, pois se queda parado, non se move, se queda totalmente escuro, non se abre, hermético, e iso que pasa neste concello, non? Entón, nós pretendemos simplemente facer algo que noutros sitios é normal, é dicir, facer unha normalización democrática. Non estamos falando de revolución ninguna, estamos falando incluso de se chegáramos a entrar no Concello, de facer unha normalización das relacións, nada máis que iso. Quero responder a certas críticas, pareceme bastante importante. O que vos dicía da normalización democrática, isto implica réplicas, implica debate. Xa vos digo que pareceme que en Cerdedo é algo que non hai costume, por desgracia, non? Porque non debería pasar nada por replicarnos uns aos outros nunhas marxes de respeto e democracia. Bon, por exemplo, desta vez, teño ido unha rapaza do diario Pontevedra, outro día díxome que o señor Balseiro dicía que na listaxe que non ia xente de Cerdedo, etc. É un argumento que creo que ten bastante manido, bastante repetido. Non sei se se refería a min, porque a verdade é que cando lle preguntei en quen personalizaba esta crítica non acabou de dicirme quen era. Bueno, se se refere a min, era unha cousa que eu falaba con meu pai outro día, que me queira ver, estou en Pedre 24 horas o día, vale? Florinda non é difícil de encontrar a casa precisamente. Soe pasar que estou dentro, porque eu estou lendo, estou estudando, estou escribindo, estou xogando co gato, estou estas cousas, pero vamos, eu estou ali todo o día, o sea, todo o día. Cando non estou é porque me mandan un recado normalmente. Entón, estamos fronte a un señor alcalde que ten dedicación exclusiva. Eu non cobro nada de Cerdedo, non son nada. Este señor sí, ten un cargo, un soldo bastante holgado, teño entendido, e é unha persoa que admitiu outro día tamén na Bresa, por fin, que de lunes a venres vive en Pontevedra. Entón, sabedes esta diferencia entre ser e estar, non? É unha cousa que te explican, eu dou un pouco de clases de inglés, que co verbo to be hai ese problema, non? Bueno, non sei se o mesmo ser e estar, non sei que dá máis dereito sobre unha cousa, pero bueno, eu podo dicir que eu estou. Non sei se iso me fai ser, non? Pero en educación exclusiva do Concello, pois tes que traballar, tes que buscar a vida. E por que tes que buscar a vida? Tes que buscar a vida porque en Cerdedo podes traballar nunha industria madereira? Non. Podes traballar en plantacións de ecoloxía sostível? Non. Podes traballar en rutas turísticas tamén sostíveis, medioambientais, patrimoniais? Non podes.
E nesa lista outras tantas cousas. É dicir, en que podes traballar? Bueno, podes traballar o mellor nun obradoiro que ven unha subvención que o mellor sei que esperas un pouquiño, sí que te pero non sabemos, o mellor sí, o mellor non. É dicir, podes traballar se aceptas ou non, se aceptas determinados pasos que todos coñecemos, non? Se aceptas determinadas alianzas que desde logo a min retrotraen a outros tempos, non? Entón, as críticas de que traballades fora, que faces non sei que, claro, temos que buscar a vida. Temos que buscar a vida. E temos outro problema moi, moi importante. Aquí temos un sangrado demográfico imparable. Cerdedo está sangrando por un sitio. É a xuventude. Entón, como paramos eso? Paramos eso atraendo o solo industrial, veña, pois sí, vamos a traer iso. E Cerdedo vai acabar sendo, como digamos así, unha cidade dormitorio preciosísima. Bueno, cidade dormitorio, mellor cidade carretera directamente. Dicir, non podemos facer eso. Temos que empezar por replantexarnos as políticas de emprego, bueno, todo tipo de políticas, pero temos que empezar por mirar o noso redor. Moitas veces na Galiza pasa isto de que non, parece que non abrimos os ollos e non facemos isto. Percorrido, que teño? Teño Monte do Xeixo, vale. Que teño? Teño pontes e calzadas romanas, vale. Pois teño madeira, de acordo. Bueno, pois vamos a mirar o que temos, vale? Hai moito por facer, entón non temos que ser realistas, temos que ter moita cabeza, ter moita inteligencia e con todo iso que moita xente me din a mí, moita paciencia. Pero non quero que olvidemos a parte de tolería, a parte de idealismo e a parte de fe, vale? Unha das cuestións que eu teño máis en conta agora mesmo é a cuestión de ter fe nos proxectos, de ter fe en que, como di o lema, no? De que temos no BNG, de que sí que hai futuro. Hai futuro. Cando pensas que non hai, é cando te deprimes, e cando empezas a dicir que non hai nada que facer. Que tamén é unha frase que teño oído moito con respecto a Cerdedo, non aquí, noutros sitios. Non hai nada que facer. Como que non hai nada que facer? Acabo de darvos un discurso sobre todo o que se podería facer, e sobre todo o que nos queda por facer. Eu sei ben que é difícil. Eu sei ben que ademais son moitos anos e que é complicado e é, digamos, moi duro seguir tendo fe, e seguir o pé do cañón, e seguir loitando, e seguir dicindo que sí que se poden cambiar as cousas. Ben, para iso estou eu aquí, non? Para dicirvos que veño inxenua e que veño renovada e que sí que se pode cambiar as cousas. O mellor non agora, non sabemos o que vai pasar o día 22, pero pase o que pase, estamos aquí. E era o que vos dicía, con ser e estar, ás veces tamén de tanto empeñarte en estar, eres. Entón temos que ir a por iso, temos que creer un pouquiño en nós. Dicía, sabedes, unha das cousas que unha das frases que máis me marcaron a min na adolescencia, tamén andan por aí nos meus libros, seides antes estaba no antigo cementerio xudeu, pero agora cambiaron en Pontevedra a estatua de Castelao, xusto ao lado do museo. Esa estatua ten unha inscripción arredor que di iso de nós temos fe no noso povo e moi logo o noso povo terá fe en nós. Para min iso é Cerdedo, é a Galiza tamén, é dicir, facer as cousas con ilusión, con alegría, cando levas un golpe laiarte o xusto para poder volver a levantarte. E iso é o que nós imos pretender facer aquí en Cerdedo e en Forcarei e na Estrada, e seguir sacando adiante Terra de Montes, que desde logo ten moitísimo potencial para poder seguir dándonos moitas alegrías, tanto no cultural como no paisaxístico, como na cuestión de emprego, como nos nenos e como nos maiores. Debemos conseguir deixar algo en Cerdedo que nos sobreviva e que ademais sexa
fermoso para os que veñen detrás. E nada máis, moitas gracias.